Señoras, señores, son as 6:29 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, xa sabedes que eu son un firme defensor de que nos sigades. Así que, por favor, @Voltas co Prato. Por qué? Porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dous auténticos artistas, dous animais, dous cracks, dous foras de serie. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Que como estades? Moi ben. Ben, como empezades a semana? Creo que é a primeira semana en 3 semanas que traballamos os 5 días, Vale, ti, non? Eu. Vale. Eu. Aclarado. Porque o día 1 non houve programa. O día 25 non houve programa e o día 6 tampouco houve programa. Entón levamos 3 semanas librando un día. A ver como acabas. Tú librando un día, tú libras máis, carai. Pero que diste? Eu que non libras son eu que libro traballo os fines de semana, pero tú... Pero ti, porque queres? Porque eres unha avariciosa, queres ser millonaria. Sí, claro. Madre mía. Tens moitas nóminas que pagar. Claro, temos moitas nóminas que pagar, eso é verdad. Hai que levantar o país, ten que fazer alguén. Exactamente. Eso é o que intentamos facer todas as tardes neste programa. Non levantar, pero alimentar o país e que nos gusta moito. Así que a ver que nos trae Marga de Bertamiráns en Ames. Chámame Marga de Bertamiráns. Xaríame propoñer unha idea para facer os mexillóns, a cazuela ou ao forno tamén, e máis guisaos, e máis en empanada, que estaría moi bons. É unha sugerencia das miñas. Hai moitas formas de facelos. Tenho ganas de probar unhas recetas novas e a ver se mos fan. Mando un saludo á miña neta, ao meu marido, E a toda a familia, ao meu fillo, e aos outros Albino, José, María, Iria e a todos. Ahí está, el mejillo. Vamos a dar un aplauso a Marga. Que el mejillo. Quero, atención. A ver, Quero unhas maracas. Para ter aquí. Vale. Para poder o volver do vídeo. Que vos Oído. parece? A min, ideal. Que teño unhas maracas. Ideal. No, Sí. como que en beso ou algo. No, as maracas, En serio? Por favor, Sí. Non traemos Veña, traemos unhas maracas. Nós. Sí, vos. Sí, eu mañá traigo unhas Venga, maracas. cada unha. Veña, cada unha maraca. Compras tú que mañá non teño tempo. Despois de 8 se Bueno. vai Sí, eu pago xa mitad. Di o título do programa: Ramón come mexillón, Monchiño. Queremos mexillóns, hoxe non Voltas co Prato, así que Marga pedía mexillóns. Que imos facer, don Xulio Mato? Pois mira, Ramón, Moncho. eu vou nos facer a crema. A crema. A crema. Como é a crema? Vou pochar unha ceboliña, voulle botar un poquinho de nata e vou deixar que reduza. Nata con mexillón. Sí, e queda super rica, xa verás. E despois vou acompañar con unhas patacas fritas, así laminaditas, finitas, crocantes. Mexillón saborosas. con nata e patacas fritas. Sí. Isto sí que é a primeira vez que os coito igual, Bueno, pues En serio. se cho repito a segunda. No. Estou bastante sorprendido Xa coa verás, receita xa de verás, Xulio xa Mato verás. porque unhas Xa verás que rica, unhas patacas fritas quedanlle ben a todo. Hombre, Eso está que claro. non lle arrimo un par de huevos porque Aí, non me dá tempo. Vale, que está moi de moda meter o lubricante, non? Sí, bueno, eso tamén, sí. Fai un e despois todo o mundo. Pero que está moi de moda eso Está tamén. moi de moda, pero bueno, eu prefiro comer o lubricante. Hai modas que é mellor non seguir. Efectivamente. Tamén da roupa. Hai modas que é mellor non seguir. Begoña, Efectivamente. espera que atención porque Begoña seguro que ten un Por prato, ejemplo. Que pasa? Deixade meña roupa. Seguro que Begoña ten un prato super normal. Xa veredes, a ver. Que vas facer? Unhas fillóns con mexillóns. Ves? Vou facer unhas fillóns con mexillóns. Os mexillóns en tempura riquísimos, crocantes, melosos por dentro. Vale, e por vou facer unhas fillóas para semellar así, como se fora un taquiño así mexicano, vale, pero cunha filloa nosa do país. Vale. Xa está, lle unha salsiña un pouco picante, se a queres acompañar ou non, e xa está. Ti tes algunha tara cos tacos? No, porque só non fixen tantos. Bueno. Que fixen? Cuántas filloas fixen? 4 No, filloas. fillor moitas, pero tacos tamén. Tacos non. Non, ó. Eu creo que é a primeira vez que fago Que tacos. vai ser a primeira vez? Un día tiñes a prensadora. Pois unha prensadora para facer unha arepa. Bueno, Eso non é bueno. maxia. Señoras, señores, facemos mexillóns moi raros. No Voltas co Prato marchamos con Begoña Vázquez. Veña, vamos a dar. A ver, Bego, contame, porque estaba dicindo a ela que vai facer uns mexillóns con filloas, pero atención, porque por aquí ten limón, Sí. aguacate. Mira, ahora vamos a facer uns mexillos así lixeiriños para facer unha cena, para facer un entrante que queda guai, Ajá. sabes? Espera, que este vai aquí co pelo, hai que limpialo. É verdade, hai que quitarlle esa barba, non? Ben, Sí. sí, claro. No, Ahora non vamos... sei, porque despois hai xente que non lle quita. Entón non sei a barba, sabes? No, hai que quitar, hai que quitar. Vale, que é iso? Isto é un pouco de viño. Vale.
vale? Vamos a abrilos con un pouquiño de viño. Vamos a levarlle un pouquiño de limón, tamén así unha codia de limón. Vale. E agora un pouquiño de orégano. Ourego. Sí, e como non trouxen a tapa e teño unha sartén, pois voulle poñer así. Sabes, porque me olvidei da tapa. Vale. Entón voulle poñer a sartén. Da igual. Vai abrir igual. Queres unha tapa? Que che trae unha tapa? No, Vale. váleme igual. Así? No, váleme, porque ainda non teño que facer as filloas, entón... Perfecto, sen problema ningún. Válelle a tixola como tapa, moi ben. De mientras vamos a facer o amoado, vale? Vamos a facer a tempura, ok? Isto está sendo un pouco raro, señoras e señores. Por qué? Porque aquí dentro hai mexillóns que levan ourego, Sí. limón, bueno, vale, limón. Dalle un aroma así moi rico. Vale, eu nunca escoitara... Nunca na miña vida escoitaches? Botarlle ourego aos mexillóns? Nunca? Non. Pois quedalle moi ben. Tamén, se os queremos solamente abrir o vapor, podemos botar un pouquiño de pimentón tamén ao final de todo e quedan riquísimos. Xa sabedes que se o di Begoña non é coña, pero empezo a cuestionar esa frase xa, Esa frase, ainda que inventei a frase, empezo a non crela moito, Si salen ben, que me das? Terme que pedir perdón a toda Galicia. As felicidades, douche. Mira, vamos facer agora a tempura. Moi ben. Vale, vamos a deixar un pouquiño máis espesa do que deixamos normalmente, vale, porque... Pero eso non era o amoado? No, vamos facer a tempura. Vale. Aí vai. Un pouquiño de cervexa, vale? Estás me liando a min ou estás liando a xente que nos vedes na casa? No. Primeiro, dixeches tú amoado. No, dixéchelo ti, veña, home. O que me faltaba. Que non digas que son eu que se equivoca. Pongo aí o rebobina, a ver que pasou. Buscarémolo. Bueno, estáme dicindo a directora que dixo chamoada, Pois era unha tempura, quería engañar a Cañotas, non ganar máis. Rectifico, pido perdón. Aí está. Menos a Cañotas, que era un engaño para él, non para o resto da xente. Bueno, aí abaixo sí que estades vendo a tempura, está facendo a tempura, vale? Para os Exacto. mexillóns porque os vas rebozar, Exacto, non? mira, Tempura. ves esta textura, e vos sempre que repouso un pouquiño, que repouso uns 10-15 minutos, vamos a deixar aquí encima e xa está. E non temos 10 minutos, bueno. Sí, costemos. Sí. 10, sí, máis non. Vale. Vou te deixar porque agora sí que vas facer o modo das filloas, Sí, non? pero xa o fixamos moitas veces, non hai Quero problema. dicir rápido. Vale, como queiras. Diga, 3 diga. ovos, 150 de fariña e medio litro de leite. 3 ovos, 150 de fariña, medio litro de leite para facer o amoado das Exacto. filloas. Imos con Xulio Mato. Home, ai, barato, marisco barato. Ves, Carmiña es... Esta canción sempre a cantas con moito sentimiento, Cañitas. É polo marisco ou é polo barato? Polo barato sempre, polo barato sempre. Sí, polo barato. Don Xulio Mato vai facer unha cousa tamén moi rica, non habitual. moi rica. El di que vai estar rica. Sí, moi rica, xa verás, mira, Bueno. vouche contar. Se levantas a tapa que eu sí que teño nesa pota, podes ver que os mexillóns xa están abertos, vale? Vego, que se che fai falta a tapa, podo xa pasar, Xa os teño Eulen abertos. ben, Eulen moi ben, verdad? Eulen Simplemente ben. abrimos Con que os un abriches? poquinho de viño. Un poquinho de Como viño Begoña, vale? non? Pero sin ourego, Eu sin nada nin máis, limón. sin nada máis, porque eu vou Mira. especiar un poquinho aquí. Queres a tapa, Bego? No, xa os sei teño se abertos. non. Tapa para que non me O refríe. sartén funciona moi ben. Se lle abrir. Vale, isto que vamos a facer despois é simplemente quitarlle a cuncha que non usamos, vale? Vale. O sea, Acabas de dicir, a cuncha tapa para que non a enfríen. cuncha que non tenga, esta vamos a descartar, vale? Vale. Simplemente eso. A cebola é brava, A cebola é brava, sí. Oh, madre mía. Sí, tache picando. Sí, é boa, é boa. Ese é o bo de ter lentes, sabes? Sí. De contacto, sí, que a cebola non pica tanto, claro. Non se che nota nada, Xa sei, porque teño uns ollos preciosos. Bueno, pues mira, aquí temos un poquinho de manteiga que derretemos, un dente de allo, picadiño así laminado, e un par de cebolas, vale, así en xuliana. Entón, agora o que vamos botar aquí son unhas boliñas de pimenta, así enteira, e un chiquiño de sal, como sempre, para que sube. Para que sube. Pois Vale. chega o momento de que veña a nosa convidada de hoxe, así que recibimos cun fortísimo aplauso a Marga de Bertamiráns. Un aplauso para ela. Hola, Marga, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Benvida, arrímate aquí adiante, por favor. ¿Cómo estás? Moi ben, Ben, moi guapa, Gracias, Gústame moito, sí, o modelo, gústame moito. É bonito, é bonito. Xa que falamos de mexillóns, Exactamente. Xulio Mato, tenche unha receita que igual ti non probaches nunca. pois non sei, eu... Bueno, hola, Teño Marga, que mira, vouche a probar. contar.
A ver. Primeiro, benvida. Vale, mira, aquí estou pochando ceboliña, allo, un poquinho de sal e unhos ganas de pimenta. Huele moi ben. Huele ben, sí. Mira, ahora, como ves que empeza, como ten manteiga, empeza a agarrar aí, o que vamos a hacer é botarlle, botarlle manteiga, vamos a botar un poquinho de viño blanco. Desglasa, para que Xulio, desglase desglasa aí. e nos axude con este vapor a cocer a cebola, vale? Moi ben. E aquí teño xa os mexillóns que xa os abrí. Vale, pretémolos aí. Vale, que vamos a facer aquí? Unha vez que nos reduza o viño, teñamos un poquinho máis pochada a cebola, vamos a botar nata líquida e vamos a deixar que reduza para que nos espese un pouquiño. Entón xa vamos ter a crema lista. E aquí teño unhas pataquiñas que vamos facer unha panadera fina, así, frita simplemente, entón vai a pataca, o mexillón e a salsa por riba. Profesor, dígame. unha pregunta. Dígame. Dis que vas facer unha crema, pero non o vas pasar, non o vas... No, non se vai triturar. Vai ir coa cebola así? Vai ir coa ceboliña así. Vale. A ceboliña así caramelizada está super rica. Vai estar tendriña. Sí, no, a mí me encanta a cebola caramelizada, me encanta a cebola, así que... Bueno, caramelizada... No, vai estar moi pochada, moi pochada, pochada. Non botaste azúcar nin nada, Nada, no, porque non quero que caramelice, quero que poche, que este tenriña, despois que reduza un pouco dentro. Además, incluso pódese caramelizar se a far moi lentamente sin botarlle azúcar, non? Con seu propio azúcar. Co seu propio azúcar, moi ben. Efectivamente, moi ben, cañotas, jo. É que Por eso é divulgador. Estou a top. Esta é a proposta de Xulio Mato Marga, que te parece? Me encanta. Sí. Gústame a idea, gústame a idea. Vou quitando a cuncha que non vou usar. Pois vámonos deixar aí escollendo mexillóns. Nunca os probei así, pero... Nunca probaste. A ver se che gusta despois, eu penso que sí, Pois que escolle mexillóns imos con Begoña, arrímate aí, por favor. Boas, benvida. A ver. Que tal? Bueno, pois eu vouche facer así como se fora un taquiño mexicano, pero con fillor daqui do país. Ves? Vale. E pois vou acompañar así dunha picada dun poquinho de tomate, un poquinho de aguacate e un poquinho de cebola. Ai, moi ben. Agora vou a secar ben os mexillóns, porque os mexillóns para rebozalos, para pasalos pola tempura é moito mellor ben sequiños, pois non saltan. Claro. Sí, saltan e chiscan mollo, amiga. Non o viste, pero dice, non saltan e chiscan mollo. É unha boa idea. E despois vamos meter dentro do taquiño, así quedan crujientiños e ao mesmo tempo o contraste ese do frío co calor, pois queda moi rico. Vale, pois mira unha cousa, procura fritir para ese é o aceite, porque vamos a fritir. Para tempura. Vamos pasar pola tempura. Fritir os mexillóns cando eu non estea aquí lendo para Galicia, vale? Vou intentar... Non o fagas. Vou intentar facelo cando termines de ler para Galicia. Moi ben, así me gusta. Mira, esta é unha receita bastante curiosa, Marga, porque, claro, abrir os mexillóns con ourego, con viño, ourego e limón. Sí. E mira, agora vamos a aproveitar. O limón, sí. O limón, sí. É opcional, vale? Sí. A ver, é unha idea deso do orégano. Mira. A verdade é que lle dá un toque. Quedalle un olor moi rico. Dalle un toque. Eu nunca os fixen así, con oregos. orégano. É que xa se están ricos os mexillóns. Pero así xa están bons. Así xa están bos. Por eso. Pois, Marga, tesme que dicir cal das dúas levarías para ames, para bertamináns? Ai, non sei. Eu teño que probar, catar. O sea, que de momento nada, non? A ver, por ahora no, por ahora... A ver, primeiro teño que probar. Estás contenta cas ideas ou as receitas parecenche... Me encantan as dúas. As dúas? As dúas me encantan. É que miras moito pa esa, non sei eu si... É que... Se che gusta máis. As dúas me gustan, as dúas. Ahora non che digo nada. Non? O sabor é donde o... Vale, vou-te mandar a zona dos sufridores, non pasa nada. Vou-te sentar ali e despois chamamos. Pois xento. Vale, pois veña. Un aplauso para Marga que está connosco na Volta ao Prato a Televisión de Galicia. Ben de Bertamirán, Sames. Bueno, xe cociñamos un dos nosos bivalvos favoritos, o mexillón, unha delicia do mar que xa conquistou antes a celtas, romanos e a reis de Castela, que parvos non eran. A día de hoxe, Galicia é o produtor de mexillón máis importante da Unión Europea e a súa calidade está avalada coa súa denominación de orixe protexida propia. As bateas son xa un elemento característico da nosa paisaxe mariña. Temos máis de 3.000 repartidas entre as nosas rías, sendo a da Arousa unha das zonas de produción máis importantes do mundo, con máis de 2.000. Case nada. Desde o mes de decembro ata abril estamos na temporada de mexilla. Os bateeiros dirixense ás rochas máis expostas do litoral para recoller a cría cunhas rasquetas, un traballo, a verdade, que non é exento de perigosidade. Así que, para agradecerlle, facedo o favor, é Mercade Mexillón, que está delicioso e dá unhas receitas boísimas como as que facemos hoxe. Xa sabedes que estarán, como sempre, en @Voltas co Prato. Por favor, por favor. Seguídenos, porque eu paso mal aquí. Paso mal contigo. Esqueciche o guión. Paso mal contigo. Que guión? Non sei.
Que guión? Como que daxe así como un burro mirando ao tren. No, porque estaba facendo un silencio valorativo. Ah, Facendo cosas de divulgadores. ¿no? Facendo reflexionar a xente da casa para que nos siga. Ah, Entendes? eu Para pensei que que seguir. eso era por lo que decías mal ao principio. Seguídenos, mal. Eso, ves? Queres facer? Bueno, ti dirás, Queres dicir ti, seguídenos. seguídenos. Ah, non te Aquí yo digo. Non te viro. Estou facendo un silencio valorativo. Silencio valorativo de Xulio Mato a estar quieto, é así. Bueno, Muy ben. mira, ti dirás, levas todo o programa limpando mexillón? Sí. Digo, xa, claro, pero é que tiña 1 kilo. Entón 1 kilo levamos un cachiño, vale? Pois mira, pregunta de concurso. Como un fío, eh? Ah, que animalada, Como un fío. Como, Que ves como animalada, eres un bo divulgador ti tamén, Sí, eh? Pregunta de concurso para a xente que está na casa. Cantos mexillóns utiliza Xulio Mato na súa receita? 1 kilo. Por eso levo todo o programa quitando cunchas. 1 kilo, 1000 gramos, tamén nos poden dicir, non? 1000 gramos. Moi ben. 1 kilo, 1000 gramos, vale, 664-4834-19. Chamade ao Voltas co Prato, temos 50 euros en xogo e outros 50 despois, eh? outra pregunta. Con outra pregunta, así que moi atentos e atentas. Cantos mexillóns utiliza Xulio? Pero a seguinte pregunta vai ser igual de ingeniosa. Cantos mexillóns 1 utiliza kilo. Xulio? 1 kilo. Aí está. Bueno, mira, a crema xa está. No, cando queiras, eh? Mira, ves? Cando queiras. Xa foi reducindo. Mira que espesor vai collendo aí. Hola. Dis que xa está porque, a ver, que... Porque xa espesou. Xa Vamos a espesou. deixar que reduza un pouco máis. Ahora, a medida que vaya... No, quedouche aquí ainda sin limpar. A medida... Gracias, chef. A medida que vaya reducindo vai quedar máis Máis espesa. espesa. Tampouco queremos que quede moi espesa, vale? Vamos a deixar que ten viño, ten nata, ten cebola, ten pementa, vale? Podería chegar a ser pastosa na boca, se a deixas reducir moito. Claro, home, claro. Sí, así. O quitarlle o líquido, claro, sí. Sí. No, tanto non, home. No, non sei, pregunto. No, pues queda como unha bechamel. Ah, vale. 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 Vamos a deixar un poquinho máis lixeira que unha bechamel. Entón, dame a impresión de que o que vas facer con ese mexillóns é... Estes botarlles- mexillóns, o que vou facer é poñer as patas, xa cho dixen antes, patacas debaixo, mexillóns Correcto. por riba E botarlle a crema, non? Efectivamente, moi ben. E o programa, sabes que dura 30 minutos e hai unhas patacas que facer. Tes razón. Por eso estou quentando aceite. Pero as patacas están aí. Bueno, porque queres que as corte? Claro. Bueno, pues mexillóns eu penso que xa nos chega para que Mexillóns chegan. chegan. Mexillóns chegan, sí, sí. Venga, pues vamos. A marga chega, non hai problema ningún. Mira. Entón, patacas, como as vas cortar? Moi Vamos a finas. cortar moi finiñas. Non leve o dedo, eh? Non quería. Vale. Vale. E o que vamos a facer, se queres podes ir botando, eh? Jo, va, o que yo? As patacas, queres ir botando aí? Es que Eu non non- saltan, eh? Eu non me acerco a ese Mira. aceite, vamos. Mira, que non salta. Non me acerco a ese aceite, non salta dilo ti. Vamos Bueno, botando así, dunha en unha. Estáme dicindo a directora. Bueno, ahora podes ir con Begoña. Pero claro, Begoña está... No, Begoña xa friteu. Begoña está con mexillóns. Xa pasou o perigo, cañota, xa podes ir. Pero si nunca che saltou nada conmigo. Atrás, ¡Qué vergonza! atrás. Mira, ves, os tan sequiños non saltan tanto. Non che pasa nada. Mira, se salta un, Como te salte un, sáltache de verdade, eh? sí. Begoña, por favor, A cabeza. E quedache pegado, eh? Quedache Mira. pegado. Hala. Ei, escurrímolos un pouquiño. E ves como queda, mira. Ves como saltan? Home, non van saltar. Pero non saltou ningún hasta que viñeches tú. Pois están saltando, Begoña. Teñenche manía. Ahora o siguiente Pero non paso teño é culpa. que falle o lume. Si, Mira. bota máis, botaos todos. Aí, botaos todos para que salten. No, teño que ir, se non péganse, me teño que ir pouco a pouco. A ver, entón, eso é a tempura, simplemente a tempura. Mira, solo a tempura con mejillón, mira que crocantes quedan. Hola. Toma, veña, A ver, dou chun. Con orégano. Sabor, que tal? Está algo quentiño, eh? Haría falta un vasiño de agua. Vai checar un lagrimón, eh? Ai! Veña, que A ver. fale, que A fale. ver, tendo en conta que acabo de abrazar o ceo da boca, está bo, eh? Está moi bo, está moi bo. Está moi bo. E a tempura está super finiña, non? A tempura moi finiña. Está moi bo, sí. Sempre, se a deixamos en repouso e Vale. a cervexa está moi fría, queda riquísima, eh? Vamos a ver, ten aí unha cousa que ela chamoulle filló ou taco, Sí. dixo que facía fillós ou tacos, Fago filloas en forma de tacos. pero é que eso non é ninguna filló ningún taco, é unha crepe. Xa estamos con parvadas. Bueno, ven todo dos Que é? celtas, Unha masa de que? É unha Eso masa está de máis filloas. duro, mi Unha má. masa celta. Esto está duro, mira. Eso tira en a cabeza que das Mira que inconsciente. blandinha Begoña. está, por Dios. Por favor. Qué mentiras. Oye, Por favor. estás completamente atacándome. Madre mía, que Pero se vamos a ver, pero Estou vamos a moi ver. tranquilo, hoxe. É lunes. No, Marisol Vamos a golpe. Marisol da Trepa fai fillós así. Marisol da Trepa non fai filloas así, pero vai nar facer. Vale. Vale. Mira que ben me quedou, mira. Sabes cando lle temos que dar a volta? Cando empeza a facer as burbullas? Sí, dámoslle a volta. Damos a volta, sí.
E agora os mexillóns xa os temos. Si os mexillóns Están riquísimos, están bons, Estes mexillóns solamente cunha poquinha salsiña así que lle fagamos, xa está riquísima. Moi ben, os mexillóns queiman, pero están moi bons. Home, Sí. a convidada xa lles poña temperados. Non, xa sei. Falo a posto, xa sei. No. Eso xa, mire, xa botou Xa burbullas, ou sí, non? empeza a botar burbullas. Mira. Dámolle así, co cu dun Ahí está. tenedor. Listo, mira que bonito queda. Hola, que filló menos filló. Que filloa máis bonita para poñerlle un mexillós encima. Mira, a ver, mira, Galicia, eso non é un filló. Non é unha filló, eso. Non é unha filló. Anda que non. Ela saleuse ca súa, quería facer un taco e fixe un taco. Quería facelo, no, fai Hombre. un filló. Ela, Sí, fai un sí. taco filló. E fixo un taco. Un híbrido taco filloa. Vou repartir cartillos con Xulio Mato, dixamos a Begoña coas fillós. Eso. Queres vir comigo a Sanxenxo? Home. Home. Aí estás moi ben. Carmen, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Hola, Carmen. Que tal? Como estás? Ben. Que és de Noalla, non? Ben. No, digo se eres de Noalla. De Noalla. Sí, no haya Sanxenxo. Vale, e que tal? Como andades de tempo aí? Porque hoxe aquí facía un frío pola mañá. Buah. Eso, Aquí tamén. É a primeira hora máis. Bastante pola mañán, pero vamos, a dos días fixo moito frío. Solo Moito pola frío, Ahora moito nos frío. niños outra vez. Pois nós aquí na cociña, a verdade é que frío non temos ningún despois de queimar o padal grazas a Begoña, así que vou intentar darche 50 euriños. Veña, cantos mexillóns utilizou Xulio Mato? Un no. Cantos mexillóns utilizou Xulio Mato na súa receita? Cantos kilos? Bueno, vale. Costou, vamos a dar un aplauso. Costou, pero Sí, bueno. dixo. Más fácil. Sabías a resposta ou chivouche a Xulio? No, dixen cantos No, kilos. xa sabía, claro. Vale. Antes del siglo. Vale. Eu xa sabía que a sabías. Sí. Entón vamos a mandar os cartos. Un bico moi grande, gracias por chamar, vale? Igualmente, gracias a Hasta vos, luego. encantada. Chao. Gracias. Xulio Mato. Mira, cañetas, tú nas movendo para que, Patatas pa que se fritiras. vayan soltando. Para que, Para que non se peguen. Claro, para que non se peguen. Primeiro boteinas unha a unha. Sí. Vale? E despois vámonos movendo así un pouquiño Pero para que se non vayan tes medo de que soltando. rompan. No, home, ti non ves con que cuidado se estou tratando? Sí. E non tes medo de que queden crúas? No, non van a quedar crudas, que as cortamos moi finiñas, por eso. Vale. Claro. Vale. Home, claro. Isto hai compañías galegas de patacas que fan así. Sí. Están tomando apuntes ahora. Hai compañías galegas de patacas que se fundaron despois de verte a ti Sí. facer patacas, Sí. Eu non pido nada, pero todo o que veña é benvido. Hai películas coreanas con patacas de Xulio Mato. Sí, no, Carmiñas non, pero que as que pillaron a miña idea, pouco, sí. Sí. Veña, imos falar co público do Voltas co Plato. Arranquemos para lá, veña. Vamos. Ai. Ela soa, pero conseguiu que a xente aplaudire, moi ben. Sí. Ai, Marga, a ver. Ai. Ai, Como Dios estás? mío, estou feito un lío, E logo? Que dis, muller? Porque Me encantan os dous, para ver que fai. xa, a ver pero que algunha fai. das dúas vai che gustar máis, non? Que a outra. Home, eu penso que sí, pero creo que os dous me están Mira, interesando. aí Me están. están sorprendendo. Aí están as dúas receitas. Os mexillóns de Xulio Fritos, e os de Begoña que están na tempura. sí. Como xa. Me gustan os dous, pero bueno, por agora non podo dicirche nada porque non probei e non catei. Xa che disse. Vale. Teño que probar. No, pero a ver. Porque hai haberá, moitas formas de facelos, pero eles están facendo moi ben. xa, Marga, pero haberá algún ingrediente que ti digas, este é o meu ingrediente, o que che gusta a ti. A ver, o que está facendo Begoña é unha cousa diferente, sabes? Ajá. Non polos ingredientes, sino porque é diferente. Claro, polas tortitas. Sí, porque fillós non eran, verdad? Eso son tortas. Chamoulle tortitas ás fillós de Begoña. Eu, As filloas son máis delgadillas, máis finas, verdad? claro. Eso, vamos, eso podes botar Bueno, chocolate agora hai por que riba. probalas, que tampouco, sabes? E saberán a filló? Eu penso que sí, que me leva Sí. ovos e foriña, huevo, foriña. A mí o sabe a filló. Quen sabe? Vale, en 2 minutos veñete buscar, vale? A ver, non me fajas sufrir moito, eh? Va, xa veremos. Vamos a dar un aplauso, veña, que está con nosco. Ven de Berta Millán, veamos. Veña. E aquí está, con todos vos, un auténtico animal.
Un auténtico animal. É Un auténtico animal. Don Xulio Mato. Bueno, pues mira, animal, patacas, que se fixeron como poder ver. Vamos a colocar arriba. Bueno. Isto é unha virguería, No, eu, de verdade, Xulio, Dígame, moi ben, a que sí? moi ben. Home, eu dixen que facía mesillóns con patacas. Sí. O que dixen é o que fago. Sí, é con crema. É con crema. Mesillóns con patacas e con crema. Veña, vamos a botar a salsiña. Ai. Témola xa Esa por aquí. salsa uli, A que sí? uli increíble, increíble uli. Botamos unha poquinha así. Arriba. Bótalle máis, non lle chores a salsa. No, vamos a botar non moita porque queremos que o mesillón tamén sepa. Xa, Pero pero mira, que esta salsa- ceboliña pochada, a cremiña, o sabor do mesillón e as patacas fritas, vamos. Vale, pero se eu quixera triturar, O qué? digo, non me gusta encontrar a cebola así tal, podo triturala antes. No, fai outra salsa, ó. Se non che gusta a cebola, fai outra salsa, porque esta cebola, No, o chiste é a o sea, eu non esta digo eso. salsa. Digo se eu quixera triturar, poderíase. Bueno, ti no teu caso, Vale, por nada, poderías. da igual, o que te digas. Vamos a dar No, un que ti no fortísimo teu caso aplauso poderías. a don Xulio Mato, veña. Un aplauso para él. É que? Que sí que se pode, Ves? pero perdo chiste. É tan fácil era decir sí que se pode. Pero perdo chiste. Vale, pues xa está, vamos con Begoña. Mirad que bonito quedou, de Xulio Mato, quedou moi bonito. Gracias, Fran. Bego. Mirar filloas, Oxe, tala comigo, Filloas que casualmente levan moitos ingredientes dos tacos mexicanos. Porque xa te dixen que era unha filloa tipo taco. Casualmente, Pero- Aguacate, tomate, cebola... Non será pico de galo, casi eso, Qué gracioso está. Oh. Non sei. Ai, Dios mío. Digo, Me mira, parto pai. e me mondo. Boísimo. Bueno, Vamos a mira. dar tamén un fortísimo aplauso a Begoña, anda, que tamén o merece. E voulle pedir a Marga que se levante e que veña a probar. Un aplauso para Marga. Veña, vamos para Muy lá. bons tacos. Vamos, Alá vamos, vamos a Marga. ver. Pasa por aí, por favor. Vaya pinta. Vamos. Qué Aí, aí. cocín. Marga, gusta cho picante? Ou non? Un pouquiño. Como Vouche os botar así un tacos pouquiño. mexicanos. Tamén leva picante. Mira, qué bonito. Con picante e todo. Muy Son pouquiño filloas picante. picantes. Sí, no, Muy no. pouquiño Vale. picante. Veña, podes empezar a probar. Nós, mentras tanto, repartimos cartiños para a xente da casa. En que envolve Begoña os mexillóns en tempura? Boa, a ver quen acerta. A ver quen di. A ver quen acerta. Filloas. Filloas. Envolve esos filloas. Sí, a ver. Tereino que enrollar. Pódelo enrollar así. Begoña. ¿Qué? Begoña, si me din taco ou tortita. Vale. Tortita, taco. 664483419 está a chamada. Begoña. Luis de Boiro, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. A ver, Luis, en que envolve Begoña os mexillóns en tempura? Filloas ou tacos. Vale, Yeah. muy bien. Muy bien. 50 euriños que van para Boiro, un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Moi ben. Veña. Recuerdos a Eva, a Iglesias. Xa marchou, pero vale. Xa marchou, pero dareños da tua parte, vale? Son veciño dela. Non sei que dixo. Soy veciño dela. Que es veciño, vale. Pois dareis da tua parte, un placer. Chao. Hasta logo. Chao. Veciño de Eva Iglesias, Que é peor, ser veciño de Eva Iglesias ou de Xulio Mato? Home, supoño que Xulio Mato. Non sei. E os recuerdos doio sempre. Recuerdo de ollos, eso é certo. Bueno, pois imos alá. Marga de Bertamirán, sen Ames, ten que escoller... Ui, espera. Ainda ten que Espera. probar. Te tengo que un. probar. Que deche por probar de Xulio? Claro. Pois ti con tempo, Marga? ti tranquila, temos 8 segundos de programa, pero... Perdón. Aí está a Marga probando o mexillón de Xulio Mato coa crema e as patacas xa casi nin lle dá tempo a probalas. Así que imos alá. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe, Marga? Espera. Perdón, compañeiros, perdón, porque a xente ten fame. Imos alá, quen gaña? A mí os dois, pero justo modelo. Ole, don Xulio Mato, aí está! A victoria de Xulio coa súa cremiña. Bueno, señoras, nos marchamos, queden coa actualidade. Cora, Galega, vémonos mañán con máis receitas. Non voltas co prato de Televisión de Galicia. Chao! La concha, el baile de la concha,